chicas, a ver, hoxe parece como un día un pouco conflictivo, non? Imos a proceder a entregarvos unhas mascarillas co voso nombre, vale, para que traigades sempre posta, que é pintada por unha chica aquí de Oimbra, que é unha pintora local, que se chama Ana Arias, vale? Entonces, imos agora chamar un a un, que traen o voso nome, para entregarvos a correspondiente mascarilla. Brais, Sara, corre. Ahí. Se pode. Lois. Nada, Sara. Lois, ves por ela. Ven, Lois. Asela. Rubén. Sarai. Espera, que no quiero Noa. Yago. Lara. Uxía. Adrián.